Neste vídeo vou explicar brevemente o que vai ser esta materia. A materia de técnicas estadísticas e econometrías aplicadas do Máster de Banca e Finanzas. Vai ser unha introducción breve, posto que poderedes consultar tamén a guía Gadu e ademais preguntarme a min en calquera momento calquera dúbida que teñades sobre a docencia ou sobre a materia poderá facer simplemente consultándome cando rematen as clases ou enviándome un correo electrónico. Ben, comenzo explicando a forma de impartir a aula. A aula vai ser os mércores a habitual do máster, a aula 1.7. Nesas clases dáse preferentemente explicacións expositivas e farase de avaliación. Despois existe en distintos venres tamén clases de 3 horas que serán impartidas mediante Teams, serán clases online. O motivo de facer isto así, aparte de que un pouco cómodo que é que teña de escribir o venres esta facultade e o feito de que sean 3 horas de clases seguidas, de clases dunha asignatura cuantitativa, tamén está o tema de que nesta asignatura sempre se deron as aulas na aula de informática. Para facer as nosas prácticas necesitamos ordenador, é inevitable. Entonces o habitual era explicar un pouco de teoría e na mesma clase facer práctica e iniciar a aprendizaxe da parte práctica da materia. Sen embargo, este ano non podemos ir á aula de informática, eso está excluída por as súas características. Por lo tanto, vemos obrigados a buscar unha alternativa. A forma de facelo foi precisamente facer clases online. Todo que sea clase práctica, ou polo menos a inmensa maioría, vai ser os venres por Teams. Non vai ser unha cousa exclusiva dos venres, posto que en función da evolución das clases pode ocorrer tamén que sea necesario facer algo de práctica nos mércores. Nese caso pediríavos con anticipación se podíades ter un ordenador portátil a clase voso, pero avisaréis sempre con tempo cando sea necesario facer eso. Ben, o material desta materia vai estar en Moodle, pero vai estar tamén nunha web. A web está dedicada principalmente a avisos e está sobre todo para o material específico de cada día, para que sea máis cómodo de alcanzar. Pero o conxunto do material vai estar nos dos sitios. A web é aberta, podes acceder desde calquera momento, pode acceder calquera persoa. Esta é a súa dirección: estatística.es/finanzas. Os obxectivos da nosa materia é explicar algunhas das particularidades que teñen os métodos estadísticos cando se traballa no mundo das finanzas. Contaríavos distintos procedementos estadísticos e econométricos, sobre todo buscando a súa aplicación en banca e finanzas. Seleccionanse varias técnicas que se usan con unha certa frecuencia e intentarei que entendades que é o que se consegue cada unha delas. Non vos preocupedes por que sean técnicas moi matemáticas, imos pararnos moi pouco no que é a matemática destas técnicas. Busco sobre todo que fagades o cálculo e que sobre todo que interpretedes os resultados. Para vos é moi importante a interpretación dos resultados, posto que sodes economistas, xente de empresa ou carreiras que se poden asimilar a isto. Acabo de decir que faredes os cálculos e acabo de decir que non entraremos moito nas matemáticas. Por que? Os cálculos vais a facer con ordenador. En particular, vais usar unha ferramenta que se denomina R. É o que se chama un paquete estadístico, un software que traballa para facer cálculos estadísticos. Ten fama de ser un pouco árido,
posto que traballa con comandos, non ten menú para traballar. Entonces unha parte do principio de curso dedicarase a intentar que vos sintades cómodos co traballo básico en este programa. Non se vai profundizar demasiado, pero si o suficiente para que seades capaces de aplicar as técnicas que vos explico. Daránse os códigos, unhas chuletas na que vos copiaredes e pegaredes o que necesitedes para cada caso, e vos tendes que saber, en función de cada técnica, que comandos de IR tendes que usar. Aplicadelos e os resultados tenderos que interpretar. Este curso non imos entrar en algo que se ten feito, que é facer unha explicación das preguntas que entran habitualmente no examen oficial EFPA, posto que ahora xa está incluída na propia titulación, xa sacades, non ten tanto sentido como tiña antes. Sen embargo, para facer unha introducción á relación que hai entre a estadística, polo menos a estadística máis básica, e as finanzas, seleccionarei un grupo de preguntas das que se suelen usar nestes exames precisamente para explicar esa relación. As preguntas de estadística destes exames son ser moi fáciles, non chegan ao nivel dun máster, si é simplemente de introductorio, de primeiro curso de economía, de ADE, de calquera desas carreiras. Pero ainda así é interesante porque aportan un punto de vista de en que situación se usan esa estadística básica. O temario consta en principio de 4 temas, dos cales o primeiro é breve, posto que é simplemente esta introducción, a introducción que na relación do risco ca estadística, e que levará algo máis tempo será o inicio do manexo de R. Tamén sería breve, de feito os últimos anos non se chegou a dar, posto que non había tempo, a explicación de algunhas técnicas emerxentes de análise de datos aplicadas en finanzas. Entonces, toda a materia se resume ou se organiza en 2 temas, que ao final acaban sendo 3 partes. Unha primeira parte sería o equivalente ao repaso, conceptos estadísticos. Está preparado un material que resume o que serían as estadísticas que se suelen impartir nas carreiras de economía e de empresa e de ADE. O objetivo é que vos permitan repasar dunha forma cómoda e sobre todo homoxeneizar, que é o mínimo que se espera que coñezades todos os que estades neste máster. Vou partir da base de que todos sois capaces de facer o que aparece neses apuntes. De acordo, unha forma de homoxeneizar. Vale que podedes facer preguntas, sobre todo se vides de carreiras nas que non hai estadística, pero iso é o que tenes que conseguir entender para poder empezar. De acordo? Non é demasiado complicado, é sobre todo entender os conceptos máis que os cálculos, posto que os cálculos vai nos facer o ordenador, entender que fai cada cousa e que se pode esperar de como se interpretan. Ademais, dentro destes conceptos estadísticos de repaso, vaise ver como adaptar algúns deles ou como que aportan precisamente na estadística financeira. Hai casos xa sexa estadística descriptiva elemental, como cálculo de probabilidade, como inferencia, que aparecen especificamente ou polo menos con moito interés no mundo das finanzas. Entón mencionarei algúns deles e usarei as preguntas que soen poñer nos exames EFPA precisamente para relacionar algunhas das características da estadística básica con ese mundo das finanzas. Isto sería a primeira parte da materia, o primeiro do que vos avaliarei. A segunda parte vai estar centrada no tema 3, series de tempo.
No mundo das finanzas, todo o que é estadística e econometría, ou en gran medida, correspondese con análise de series de tempo, evolución de valores a través do tempo, como evoluciona, por exemplo, a cotización do Banco de Santander, ou como evoluciona o Dow Jones. Estudiar eso estadísticamente, intentar modelizalo, intentar, dentro do posible, predicilo, ou dar unhas pautas do seu comportamento. Entón, todo eso son series de tempo, de aí o interés que existe no mundo das finanzas na súa análise. Entón, dedicarase un tema que ocupará aproximadamente un tercio do tempo da materia a introducirvos nas series de tempo. Non se profundizará demasiado, tampouco asentará demasiado no que é os conceptos matemáticos. Si asentará na necesidade de entender o que se falle, de entender como son e como se aplican eses modelos. Se faránse exemplos prácticos con o ordenador. Unha terceira parte está asociada ao tema 2, que son as técnicas estadísticas multivariantes. As técnicas estadísticas multivariantes é o estudio estadístico cando se traballa con máis de dúas variables. En particular, imos traballar con dúas: análise discriminante, que é unha técnica que intenta predecir o resultado dunha variable cualitativa en función de outras variables das que dispoñemos. Por exemplo, se un cliente dun banco vai poder pagar unha hipoteca ou non, se un cliente vai ser bo ou vai ser malo. Iso podese facer con análise discriminante e con técnicas similares de predicción. É unha das que imos traballar nesta parte. A outra será análise clúster. Análise clúster é agrupamento de individuos. Ten interés, por exemplo, de crear perfiles de clientes. Que tipo de persoas nos interesan para este produto? Ou coller todos os datos que temos sobre os nosos clientes, facer unha análise clúster que os separa en grupos, entonces analizar as características de cada un deles e decidir que diferentes produtos poden ser interesantes para cada grupo. É o que se suele chamar segmentar. Entonces, eso é unha descripción breve do que se vai ver no temario deste curso. Avaliación. Que imos facer? Eu son partidario de que vos vayades avaliando pouco a pouco. A medida que vaya realizando ou explicando os temas, vos propoñer distintas probas. Haberá algunha de facer na casa e entregar, e despois haberá exames pequenos, en principio 2, e haberá tamén 2 probas con ordenador. Repártense no 50% nos traballos de casa e nas prácticas con ordenador. Nas prácticas de casa sean tamén con ordenador, sean de feito a primeira que realicedes, a partir de datos reais, analizaredelos e sacaredes conclusións. O mesmo que as outras dúas que se realizarán. Unha corresponderíase á primeira parte do tema 2, a estadística básica aplicada, despois series de tempo e despois análise clúster. A outra metade da nota, na que se exixirá unha calificación mínima do 40%, é que se suele denominar técnicamente proba obxectiva, ou sea, exames. Haberá un para series de tempo e outra para análise multivariante. En total, entre as dúas, son o 50% da nota, ou sea, valen 5 puntos, e necesitaría de sacar un 2 sobre 5 no conxunto das dúas, de acordo, para poder aprobar. Outra condición é que facedes calquera variación que supere o 20% da nota, que non se os pon non presentado.
nese momento considerase que estades presentados. Eso estou comentando que a miña intención é facela por partes en distintos momentos. A idea é aproximadamente o 20% da nota en outubro, o 40% en novembro e outro 40% en decembro. Se con esas probas sacades un 5, aparte do 2 mínimo que necesitades no examen, tendes a materia aprobada, non necesitaríades realizar o examen final. De todas formas, se alguén prefere facer só o examen final e as prácticas todas xuntas, pois podemos comentar que non hai ningún problema. De todas formas, creo que a pesar de que é un pouco cansado e agobiado estudiar e levar as cosas ao día, acaba compensando. Ao menos foi o que me dixeron os estudantes de outros anos. Finalmente, para rematar esta presentación, o meu correo electrónico. Este é o correo que vos dou. Se buscades na UDC aparece como xose.martinez@udc.es, pero prefiro que me des aquí porque así este correo só lle dou, ou esta forma do correo, porque ao final é o mismo, só lle dou aos estudiantes. Entonces teño un filtro que cada vez que me chega un correo a esta dirección, entonces sei que me está enviando un estudiante, dolle preferencia. Mentre que se o enviades ao xeral xose.martinez@udc.es, aí onde recibo todo o meu correo, o que implica spam e múltiples cousas. Se podo tardar máis en leerlo, leereino tamén, pero digamos que competiríades con todo o correo que me chega. O meu despacho é o número 342, na terceira planta, pero as tutorías vanse facer por Teams, é o que nos recomendan para este curso. Os días reservados para tutorías son estas de aquí: mércores de 11 a 1 e de 3 a 5, e xoves de 11 a 12 e de 4 a 5. De todas formas, colocarei tamén estas datas no Moodle.